Saldiño, ou como se di coloquialmente, cruzar o charco, porque é o turno de Italia, país representado polos nenos e nenas de 5 anos que xa saben moitas cosas deste país, como que dá en forma de boca, que ali podemos atopar monumentos como a Torre de Pisa, o Coliseo, a Fontana de Trevi, ou que ali se comen moitas cousas ricas como queixos, a ensalada cortese, o cimbelón e a pizza. E iso é precisamente o que van facer agora mesmo, preparar unha rica pizza. E por se alguén non sabe cales son os pasos a seguir, prestade moita atención, porque eles non lo van a decir ben clarinho. Con todos vos, as nenas e nenos de 5 anos representando Italia coa canción Van facer unha pizza. Un fuerte aplauso para eles. Que no me caben en la... Como